Faltou o de sempre, acerto de cara ao gol, porque a imaxe do equipo departamental foi bastante mellor que en encontros anteriores. Na primeira metade controlaron o centro do campo e evitaron as ocasións dos locais. E nas poucas veces nas que chegou a Ponferradina atopouse coa intervención do porteiro Reguero. Pero no descanso empezou a nevar e parece que lle sentou mal. Que ocasión desperdiciaron? Primeiro Marcos, estrela o balón no longueiro. E Rudi Carlier non é quen de aproveitar ese rexeitamento. No minuto 76, erro nunha xogada de estrategia. Córner mal defendido. Rubén Vega estaba completamente só no segundo pau. O goleador foi a novidade de Granero na aliñación da Ponferradina. Como lle pasa case sempre, co gol chegaron as ausencias do Racing e intentaron un empate con máis empuxe que boas ideas. A volea de Rudi Carlier é máis fermosa que efectiva. E outro erro defensivo. Outro home libre de marca, Jano. Era o minuto 92. Nova derrota do Racing, pero Luisito saca conclusións positivas do encontro en Coralín. Pero yo creo que nosotros hoy dimos una imagen muy buena. El problema nuestro pues fue lo que nos está pasando, la falta de definición. Si hoy estuviésemos medianamente acertados en ataque, pues el resultado hubiese sido otro, ¿no? Pero foi o que foi, 2-0, e o Racing queda a 3 puntos da